10 anos despois, Boiro volverá a ser sede da conmemoración da Traslatio Mar de Arousa e Ulla, que celebra este domingo a súa 39ª edición. O acto institucional dará comezo ás 4 da tarde no Club Náutico Marina de Cabo de Cruz, donde partirán 2 catamaráns. A saída está prevista para as 4:30 da tarde, aínda que o acto institucional será ás 4 da tarde. A recepción e a benvida a todos os representantes, tanto institucionais como as persoas que acompañan nas diferentes barcos que van a facer o camiño. Serán preto de 400 peregrinos os que partan dende Boiro, os que se sumarán en plena travesía outros 150 a bordo dunha embarcación procedente de Vilagarcía. A súa chegada a Padrón, os asistentes desplazaránse ata a igrexa parroquial para visitar o Pedrón. En torno ás 17 horas uniránse, en principio, o barco da localidade de Vilagarcía de Arousa, con outros aproximadamente 150 peregrinos náuticos, e temos previsto arribar á localidade de Padrón e Pontecesures en torno ás 18 horas. Cales van a ser os actos en Padrón Pontecesures? Bueno, pois haberá unha benvida por parte dos alcaldes de Pontecesures e de Padrón, haberá unha bendición dos barcos e posteriormente trasladarémonos, como xa foi tradicional, non o ano pasado por cuestións logísticas do porto de Padrón, pero si noutras edicións, trasladarémonos á iglesia parroquial de Santiago en Padrón, onde visitaremos o Pedrón, que, como saben vostede, é un elemento simbólico moi importante da ruta da Traslatio, pois nada máis e nada menos que o ara romana, onde a tradición e as lendas din que se amarrou a barca apostólica no século I despois de Cristo. Con esta conmemoración, a Asociación Ruta Mar de Arousa e Ulla, na que se integran 18 concellos da Coruña e Pontevedra, mantén vivo o camiño primixenio que reside na orixe de todas as rutas xacobeas, rememorando a traslatio dos restos do apóstolo Santiago dende a localidade palestina de Jafa ata Compostela. Forma parte do noso pasado e creo que é algo que hai que potenciar porque, bueno, todas son ventaxas, non? A nivel turístico, a nivel económico e, bueno, e como di Javier, a orixe, non? Sin esta Traslatio, pois non existiría nin Santiago, nin moitas cousas da que estamos disfrutando no día a día, non?